Como vemos isto? Pois nos pensamos que é unha continuación de políticas que se foron sucedendo nos gobernos municipais de Vigo, non? A mí me fai moita gracia ver a partidos da oposición denunciando cousas que, como cidadán, a menos que teñamos un problema de desmemoria, 10 anos ou 15 anos en política son poucos, e vimos sucesión de gobernos municipais de todos os colores que aplicaban ese tipo de cousas, non? Ahora todo o mundo protesta por o control de Vitrasa, pero non coñezo ningunha corporación local que pusera en riba da mesa o custo da explotación do transporte público e o beneficio que está sacando, por certo, un fondo de inversión mexicano, non? Que cando o alcalde fala de que o bonobús para os vigueses, eu digo, sí, pero os beneficios de Vitrasa para un fondo de inversión en México, non? É dicir, unha cousa para mí moi curiosa. O tema da contratación irregular, o tema da capacidade de meter a cuñados e primos no Concello, directamente no Concello ou nas contratas municipais, non? Incluso algún exalcalde facendo batalla desto, cando todos nos consta que durante todos os percorridos municipais existiu polo menos sempre esa sospeita cidadán, non? Eu creo que a continuidade non é boa, sobre todo cando a situación económica é tan brutal, cando o capitalismo fai aguas e o que está facendo non son brotes verdes, senón coletazos para intentar agarrarse unha bolla de salvamento e dende aí volver a dar un zarpazo esta vez a servicios sociais, antes foron os nosos dereitos laborais, e nos pensamos que a continuidade non ten sentido, non? O que teríamos que plantexarnos, sobre todo, é se ten sentido pois que sigamos votando os mesmos partidos que durante 30 anos consagraron este tipo de políticas, non? É o momento de dar unha alternativa nesta cidade, eu creo que tamén no ámbito local, e é certo que os grandes cambios sociais deste país empezaron nas eleccións municipais. A República viu nas eleccións locais, en casi todos os grandes cambios políticos foi porque localmente se fixo unha catarse, non? Que o que sobra, ou polo menos que falta nesta cidade. En este contexto actual, temos a un Partido Popular, Grupo Municipal, colaborando en asuntos de relevancia como o último plan de investimentos do alcalde cos beneficios, co superávit municipal que lle permite o ministro Montoro empregar precisamente nestes plans de inversións, o BNG que distanciase do Partido Socialista en diferentes puntos, entre outros estes. Como ve vostede ese cambio primeiro do Partido Popular e cambio tamén da política do BNG, que son os dous partidos da oposición, para co Partido Socialista que o goberna actualmente? Nos vemos movementos moi curiosos, algún deles, eu creo que tamén porque a reforma local vai a obligar a outro tipo de maneira de entender os orzamentos locais. É certo, nós, Esquerda Unida, pensábamos que xa o podían facer neste exercicio, vai a ser no exercicio que ven, pero o exercicio que ven o alcalde en pleno vai a poder aprobar o orzamento, co cal non necesita ter maioría no pleno para facelo, non? É unha das grandes denuncias que tanto nós como me consta que o propio Abel Caballero, que sempre poñemos en valor que liderara o Partido Socialista nesta oposición a esta reforma local, non? Pero, ao fin e ao cabo, esta política de correlación de forzas vai desaparecer porque o Partido Popular sempre defendeu esa teoría de que a lista máis votada faga absolutamente o que queira na corporación local, non? Eso nos preocupa porque a política non é de maiorías ou minorías, é de o 51%, é dicir, quen ten o 51% aproba uns orzamentos. O que pasa é que cando tes o 51% tes que preguntarte se outro 49% en contra, pois non sería máis democrático que abrir esa man, non? Que vai pasar en Vigo? Pois, primeiro, 2014 vai a ser un ano a nivel orzamentario moi tranquilo, porque con esa capacidade que vai ter de utilizar ese superávit para o que o alcalde pon en valor, que son este tipo de obras discutibles, o que está discutindo hoxe en día o barrio de Gamonal en Burgos é unha humanización en toda regla. Aparte, é a eliminación de aparcamento de superficie, a consagración do parking privado para quen queira traer un coche ao centro da cidade e incluso pois a política de contratos menores de menos de 20.000 euros que se consiguen sen concurso público. Ese tipo de políticas teñen que desaparecer da senda política da esquerda, polo menos digo da esquerda, xa non sei o que fai a dereita, non? E nos pensamos que esa política que se van empregar ese superávit podría ter outro recorrido. É máis, o Congreso dos Deputados, por unha iniciativa de CIU que se votou e que saiu aprobada, permite utilizar ese diñeiro en plans de emprego. En plans de emprego que nós pensamos que non teñen que ser os plans de emprego que vivimos en Vigo, senón un plan de emprego, pois como teñen cidades como Sison, como Sevilla, que con contratación transparente, cos candidatos colgados nunha web, cunha puntuación e un xurado baremado. Nós pensamos que había outras prioridades. Eu, que fui un socio do Celta moitos anos, non entendo 1 millón de euros para agarrar un estadio. Hai unha empresa privada que explota en réxime de usufructo un espacio público, o mantemento polo menos
pois que compartamos os gastos. Bueno, eso sí, pero unha chapa de pintura sí precisa. Sí, no, está claro, por seguridade personal, non? Pero quero decir, tamén tenemos que ir a conta de explotación desa empresa privada que está xestionando un espacio público, decir, oye, nos poñemos unha parte, pero vos poñede outra, porque estades utilizando un espacio público para un beneficio absolutamente privado, como é unha entrada de fútbol, é unha cousa absolutamente de empresa privada. Non pensemos que máis alá do populismo que podamos facer cos clubes, non? Pero eu creo que tiñamos que empezar a pensar que a administración pública pois tamén ten que ter unha axuda da xente que se está beneficiando da explotación privada dos espacios públicos, ¿no? Eses cambios de tendencias políticas marcan un pouco a xenda pensando nas municipais, é dicir, a postura do Partido Popular, do Grupo Municipal, do Bloque Nacionalista Galego, o cambio de postura tamén que se poda facer en determinados asuntos, pois por que non chegar a este tipo de acordos do Partido Socialista. Isto tamén marca un pouco a xenda política das municipais, que non queda tanto tempo, ou é precisamente o día a día político? Eu creo que a oposición, polo menos a oposición que está presente no consistorio, chega cunha situación moi debilitada ao proceso das municipais, é evidente, non? O propio alcalde chega debilitado, porque esa maneira de entender a política que tuvo nos últimos anos nesta legislatura xa é máis difícil. E posiblemente 2015 e 2016 se siguen metendo un pouco máis de recorte no gasto, no déficit público. Non olvidemos que Europa nos vai obligar a recaudar 500 millóns de euros os concellos do Estado español vía impositiva, é dicir, en algún momento Europa vai a decir aos concellos que poñan a funcionar a máquina de recaudar, non? Eso significa que as políticas sociais que están desaparecendo este concello, é dicir, o cheque, famoso cheque social, que nos denunciamos que ao final somente se iba a ejecutar a parte publicitaria, é unha evidencia absoluta, é dicir, sí que se pagaron os especiais en prensa, o que non se pagaron son moitos cheques a moitos cidadáns que o pediron, non? Esa parte que está desaparecendo non pode ser sustituída por unha política de anuncio de unha humanización ou de que vamos a poñer unha loseta ou que vamos a poñer unha infraestructura viaria moi bonita, non? Eu creo que en algún momento esa correlación entre o que é o gasto social e o gasto ornamentario, o alcalde vai ter que poñer en riba da mesa unha realidade, non? Que pasa? Pois que eso ten un recorrido electoral. É dicir, esa política de ver o adorno de Navidad, esa política ten un recorrido electoral, pero afortunadamente ten o recorrido electoral. Pero pode ser tamén ao revés, por exemplo. Eu lle plantexo a vostede. Se vostede nas próximas eleccións Esquerda Unida ou AGE entra no goberno municipal e quere plantexar unha alternativa ao Partido Popular que sexa pactar co Partido Socialista, vostedes dirían non ás humanizacións que son demandadas pola xente, por exemplo? Bueno, o da demanda, o mellor sería bo que fixéramos algún referéndum popular para saber se de verdade hai unha demanda, porque os mozos e mozas desta cidade que non temos absolutamente casi non estamos en ninguna dos circuitos musicais deste país. Prácticamente non hai espacios públicos onde podamos facer actividades, conferencias, charlas. É dicir, o mellor sería bo facer un referéndum nos barrios ou unha democracia, incluso baixar orzamento, como nos fixemos en Sevilla. Ningún concelleiro decidía que barrio ou que rúa se humanizaba, o decidían os veciños do barrio, nin sequera a asociación de veciños, senón un sistema o que se chama orzamentos participativos. O mellor sería bo preguntarlle aos veciños que prefiren, que eliminemos 200 ou 300 plazas de superficie, a alternativa sea un aparcamento privado, ou preferimos o mellor que haxa un centro cívico nese barrio, non? É dicir, a mí me gustaría saber a demanda social, que pasa? Que, bueno, se a demanda social é a expresada nos medios, pois o mellor sí, porque os medios moitas veces recollen unha demanda social que eu creo que moitas veces non é socialmente a buscada. Gustaríame saber se de verdade os mozos que emigran, a súa demanda social é que cando cheguen a Vigo, pois miren unha calle moi bonita. É dicir, esa é a realidade que eu poño en dúbida. É certo que dentro dun segmento de electorado que se move entre o Partido Popular e o Partido Socialista, un segmento de electorado relativamente maior, pois lle gusta ese tipo de políticas. Pero claro, pero nas urnas, non sei, sí, o respaldo político nas últimas eleccións, non? Eu gustaríame que o respaldo político se mirara desagregado de España, que subiu 7 puntos, pero que se mire desagregado por tramos de idade, descubriríamos datos moi preocupantes, como que os mozos non van a votar. Os mozos e mozas desta cidade maioritariamente non van a votar e, polo tanto, a expresión política moitas veces que hai, pois significa que as políticas van orientadas a un segmento da población que non somos os mozos e as mozas, non? É unha realidade demoscópica, non é algo que atraia como un invento. E como sería, por exemplo, se plantease esa posibilidade? PP, por un lado, a posibilidade de pactar con Abel Caballero para ser unha maioría de esquerdas. Como sería o plantexamento, por exemplo? Nós non tivemos ningún problema en chegar a acordos de goberno en moitas institucións, gobernamos en moitos sitios. Ahora, cun programa político en riba da mesa, cando digo programa político é a concreción dun programa, non? O gran reto que temos en Andalucía é que nos pusemos
un programa político con 75 leis que lle obligamos ao Partido Socialista e nos firmamos, pero estas leis se levan a cabo. Ahora mesmo hai problemas na elaboración, por exemplo, da Lei de Banca Pública en Andalucía. Verdade, Es decir, nos poñemos por escrito que se vai facer, e se poñemos por escrito que se vai a decidir nos barrios determinadas políticas, pois se cumplen, e senón non pasa absolutamente nada e nos vamos dun goberno ou desaparecemos. Es decir, como eso sabemos que vai a ser difícil, eu polo menos sou moi escéptico en que se poda concretar desa maneira, ou polo menos con esa naturalidade co que... Bueno, Extremadura con Monago está... No, é dicir, Esquerda Unida en Extremadura decidiu que nin Partido Socialista nin Partido Popular, Extremadura en Izquierda Unida votouse a sí mesmo o que tiña que facer o Partido Socialista se quería un goberno de esquerdas, pois o mellor decir, bueno, pois aínda que sexamos maioría, pois vamos a aceptar esta política, vamos a pactar con Izquierda Unida. É dicir, Izquierda Unida en Andalucía votouse a sí mesma, que tamén é unha opción, é dicir, nin Partido Popular nin Partido Socialista en Vigo, e Izquierda Unida se vota a sí mesma, que é democrático. Aquí existen moitísimas formulacións por experimentar, alcaldías rotatorias, é dicir, aquí temos opcións suficientes para plantexar, para acabar, sobre todo, coa figura presidencialista do alcalde que unha reforma local do Partido Popular vai a consagrar. E, polo tanto, a esquerda, se queremos loitar contra a reforma local, pois tamén sería bo dotar de menos poderes o alcalde, non? De candidatos falamos xa ou non? Porque eu, cando veñen os candidatos... Eso nunca toca. Cargos do Partido Popular, o único que ten xa candidato é o Partido Socialista, con Abel Caballero, porque anunciou a súa intención de presentarse, pero seguimos buscando candidato. BNG, Partido Popular aínda, Esquerda Unida xa ten candidato, Rubén Pérez. Eu que coñezo digamos, os regulamentos do Partido Socialista, o Partido Socialista non ten candidato porque as súas bases non decidiron que candidatos son. É dicir, nós, como líderes políticos, podemos anunciar a nosa candidatura viento e marea, pero quen decide son as asambleas, non? Por lo tanto, decir que hai candidatos, bueno, cando estén refrendadas polas asambleas. Hai unha intención de presentarse a reelección. Eu creo que hai unha democracia interna que hai que cumplir. É dicir, abriuse o proceso en Esquerda Unida para a elección de candidatos ás municipais? Por suposto que non, porque aparte non se abriu porque Esquerda Unida está batallando en outros frontes que... Pero ainda non. Non, porque nos que lle metemos prisa ao Partido Popular. Que prisa? Mentras exista un proxecto político que fai propostas, que visibiliza a súa alternativa, a sei que a xente lle gusta que os partidos políticos poñan caras, non? Eu o das caras teño a miña discutible sempre sensación de que ao final o das caras é antipolítica, non? Esquerda Unida está facendo un proxecto que é configurar unha candidatura máis amplia que a propia candidatura de Esquerda Unida, que pode ser AGE, que pode ser unha candidatura moito máis amplia que AGE, sumando máis xente. É un esforzo que para min é máis prioritario que poñer ahora mesmo o candidato ou candidata que vai a representar esta forza política, non? Para o cidadán de Vigo é máis útil que Esquerda Unida este traballando en buscar ese fronte amplio en ámbito local, que xa saíamos dicindo pois que Rubén Pérez encabeza ou que vai encabezar outro compañeiro de Esquerda Unida, non? Eu creo que ahora mesmo é o gran debate que temos nesta cidade, non? Sobre todo porque aquí tamén queremos que AGE teña unha configuración local evidente, non? Porque nacimos para denunciar en ámbito estatal, pero tamén en ámbito local. Cando sería un pouco esas datas razoables? É certo que existen uns tempos que teríamos que movernos, non? Temos todo o ano para ir configurando esa candidatura e esa alternativa, esa realidade política, non? As prisas moitas veces son perigosas, non? Porque aparecen os candidatos, pero logo non aparecen os programas políticos, pero logo non aparecen os consensos nas bases. Eu creo que a democracia partidaria tamén, eu creo nos partidos políticos, son das poucas ou mellor persoas que di abertamente que eu creo nos partidos políticos, porque tamén son sistemas democráticos nos que hai votacións, hai sistemas. Eu sempre confiei na decisión dos militantes de Esquerda Unida, como se o día antes de que peche o plazo legal para presentarse. E Rubén Pérez está con ganas de ser candidato? Home, nos levamos, eu, polo menos, co equipo de traballo da executiva local, levamos traballando 4 anos, polo tanto, traballamos cun objetivo tamén de futuro, non é cuestión de decir, non, aquí ninguén quere decir, non, pusemos un compromiso no ano 2011 que, por certo, hai xente pensa, xa non saímos concelleiros, acaba o compromiso. Non saímos concelleiros, pero o programa que presentamos no 2011, as persoas que encabezamos esa candidatura, nos comprometimos a intentar o levar a cabo dende dentro do concello, dende fora, non? Eses 4 anos, pois, obviamente, haberá que tamén rendir políticamente, unha maneira de rendir, e volver a refrendar ese grupo de persoas que encabezamos nese momento, ese proxecto político, non? Pero a prisa, dende logo, non é unha prisa, polo menos que nós orgánicamente teñamos. Non, é que, como sempre lle preguntamos ao PP o BNG tamén, que está buscando candidato, bueno, pois estamos en política, traballando ou polo menos nos partidos políticos que non teñen funcionamento
parlamentos mínimamente democráticos, autopostularse significa o corte de cabeza automático. Entón, moitas veces está todo o mundo na recámara, no congelador, e de repente hai un descongelamento absoluto de candidatos, ¿no? Rubén Pérez, moitísimas grazas por acompañarnos aquí na entrevista dual de Radio Vigo. Moitísimas grazas, un saúdo. Rubén Pérez, el coordinador general de Esquerda Unida en Vigo, que nos ha acompañado. Nosotros nos vamos y volvemos en la radio para despedir. Hasta ahora, gracias.